Trae xa decidido o voto ou ainda vai decidir aí dentro? Ou trae papeleta xa? Eu a miña idea traio sempre. A papeleta trae na xa ou non? Traio. Ven acá para a casa. Ensina así. A ver, ensine así. Teño aquí. Teño. Por que te digas? Partillo aquí. Pero non é iso, non ten que ver. Tú días e di que non é. Eu estou falando como está collendo. Sí, señor. Que tal, se axudando un poquinho a xente das aldeas ou non hai outro uso? Ai, pero a xente hai que collela nos sitios máis adecuados porque a xente tiña toda a pella, non todas as cousas toda a pella. Entonces os autobuses quedanlle, a mellor a carretera pasa máis arriba, Buenos días. Buenos días, chico. E é iso, pero a xente está posta aquí a sacar nos coches. Como? Están postos aquí a sacar no coche, nos coches pequenos. Nos poñen ali á porta, se libranse de compromisos, se non queren saber. Van o voto xa 8 días antes ou 4 ou 5 días antes, así. Claro. Están sin compromiso. Pero hai que algo sempre, aquí... A veces que a xente, claro, vive moi dispersa, vive moi nas aldeas. Exacto, vive dispersa, non sabe, vive moi dispersa. É máis difícil. É claro, como por exemplo o noso pueblo, pasa a carretera, a parte posterior do pueblo, pasa por encima do pueblo moito, o pueblo está un pouco, a xente non quere ir. Se ten a cousa fácil, man, a xente en Galicia deixase moito de votar, se non se saca non quere votar. Te crees? Sí. A xente hai que sacala moito. E iso por que cree que pode ser? Penso que é por falta de información. Iso é por falta de información. Dicirle a xente que hai que votar e que esas cousas, pero penso máis que é por falta de información. Falta de información é o máis. Eu digo que sí. Porque non é como noutros sitios, nas capitales non fai falta tanta información, porque a xente está máis preparada. Hoxe a xentiña nos pueblos está, a xentiña de moita edad. Entonces, hai que darlle facilidades para que salga. E informala ben, que voten por canqueira, que é normal, que comprar as ideas de cada un, pois é leu, son libros. Voten por canqueira. Usted, señora, está ben informada, usted? Cree que está ben informada? Sí, isto está moi ben informado. Política de asfalto, sufraxo universal. Compras o meu voto, vesme a casa a buscar. Política de asfalto, sufraxo universal. Chegan as eleccións, vamos en bus a votar. Política de asfalto, sufraxo universal. Compras o meu voto, vesme a casa a buscar. Política de asfalto, sufraxo universal. Chegan as eleccións, vamos en bus a votar. Asfalta a miña beira, a cambio do meu voto. Cómprame con axudas que xa me pertencían. Fai un trato comigo, dixe que eres o meu amigo. Prométeme esa subvención que nunca verá o meu ombligo. Dame a man e dame unha aperta forte, que che vaya ben, rocker, que teña sorte. Xa nos veremos dentro de 2 anos nas municipais ou nas nacionais. Política de asfalto, sufraxo universal. Compras o meu voto, vesme a casa a buscar. Política de asfalto, sufraxo universal. Chegan as eleccións, vamos en bus a votar. Política de asfalto, sufraxo universal. Compras o meu voto, vesme a casa a buscar. Política de asfalto, sufraxo universal. Chegan as eleccións, vamos en bus a votar. Exclusión do inserso en campaña electoral. Sacas os vellos da casa e lévalos a votar. Para o carro frena un pouco. Esta saca cique, onde che que che replique. Hostia, espera que me pique e aplique o estoque da miña psique. Emborrona teu enfoque, ti enfócame co foco mentres me quito un moco e eu pego na foto do teu retrato. Sentado todo pancho no sillón do teu despacho. Macho, mira que te coidas. Menudas cadeiras, menudas madeiras, menudas excusas de petroleiras. Chuparás con reto ata que che rompo o veto. Bueno, señora, xa votou? Xa exercemos. Votou todos os anos? Vota todos os anos ou gusta de votar sempre? Sempre, sí. Vai aos meetings, informarse pola televisión ou vota sempre os mesmos ou... Os meetings non vai, pero infórmase. Está ben informada? Está ben informada.